A preocupación ante a propagación do coronavirus empeza a notarse xa entre os pontevedreses e o impacto económico desta infección non deixa indiferente a ninguén. As primeiras a notar as consecuencias deste virus foron as farmacias co desabastecemento das máscaras e dos xeles desinfectantes. Primeiro, as máscaras lo tiene que utilizar a xente que já tiene, já contraído o coronavirus e tiene algún tipo de problema maiores. E lo tendría que poner la persona enferma, o sea, tendría que poner ellos, non los que están sanos. Y es más efectivo lavarse las manos que utilizar el hidrogel solo y exclusivamente cuando no es posible acceder al agua con jabón. A confirmación de novos casos na provincia de Pontevedra está a xerar importantes dúbidas entre a cidadanía. Por iso é fundamental ter en conta todas as medidas para prevenir o coronavirus. Mantener las distancias, no tocar elementos comunes o si los tocas, lavarte, una higiene ya más extremada y poco más. Porque es que viene por el aire, es que tampoco se puede hacer mucho más. Pero o coronavirus non está afectando únicamente no desabastecemento das farmacias e supermercados. As axencias de viaxes son outras das grandes perxudicadas nesta crise sanitaria. Aquí en Pontevedra está habendo cancelacións de todo tipo. Nos estamos tendo as cancelacións desde Erasmus, desde mestres e alumnos que pues, xa cancelaron todo tipo de intercambios e demais. E despois todos os circuitos e as vacacións para a Semana Santa quedaron o 100% xa canceladas. E onte, bueno, xa o Estado, o Goberno, decretou onte cancelación durante un mes das saídas do Inserso, o sea que o turismo totalmente paralizado. Estamos falando de que xa a perda é todo o traballo de 3 meses, máis que non se está vendendo. E non se ven expectativas moi boas, a verdade, por agora. O sea que estamos falando mellor 6 meses de 0 ingresos. Xuntos ás axencias de viaxes, os taleiros son outros dos grandes afectados polo coronavirus. Nas últimas horas rexistráronse na cidade numerosas cancelacións neste sector, unha situación especialmente preocupante nos hoteis máis pequenos. Dende o punto de vista de turismo, onte dicíanme abaixo as empleadas da oficina de turismo que non notaban que máis alado habitual nestas fechas, non? Sempre hai un pequeno baixón de turismo despois do entroido e previo á Semana Santa que estaban nesa liña de anos anteriores. Hoxe sí que me comentaban que nas visitas guiadas houve algunha cancelación, sobre todo de colexios e institutos, supoñemos que porque en algunhas comunidades autónomas os concellos, os colexios, perdón, non teñen xa clase durante 2 semanas, se cancelaron tamén moitas excursións. Si hai algunha cancelación en hoteles de viaxe. No deporte, co obxectivo de evitar a propagación do virus, estánse a cancelar numerosas probas. As federacións españolas de fútbol e balomán anunciaron hoxe a suspensión durante as 2 próximas xornadas de todas as competicións de categoría nacional, unha decisión que afecta a clubs como Pontevedra, o Teucro ou o Cisne. Isto foi o que dixo esta mañá o presidente do Conxunto Branco, Santiago Picallo, antes de coñecer a noticia. Para nós, pois, como club totalmente casi amateur, pois sería unha dificultade maior. Primeiro porque perderíamos os cartos dos viaxes dos voos que temos xa para o miércoles e para o sábado da próxima semana que vamos a Madrid e a Barcelona. E xa sería tamén, pois nada, a conta con Mario Vaso, non? Si, as pérdidas do partido de Teucro, que é un partido moi importante para nós no noso presupuesto, para máis se añades ese aplazamento, pues, bueno, a ver onde toparíamos despois datas para que os rapaces nosos pudieran viaxar, ¿no? Que al final algunos traballan, outros son estudiantes, non é nada doado el despois montar os desplazamentos e axeitar as fechas, as datas. ¿No? Neste ido e ante as recomendacións da Federación Española, a Federación Galega de Fútbol decidiu suspender tamén todas as competicións de ámbito autonómico pola crise do coronavirus.